Cando un equipo ten no quinteto un base, un aleiro e un pívot cun rendemento como o que ofreceron Pepe Pozas, Chris Arapuich e Laurinas Virutis, é moi difícil perder. O Obradoiro sumou a cuarta vitoria da temporada ante un peleón Guipúzcoa cunha gran actuación destos tres xogadores. Pozas, ao marxe de datos estadísticos, manexou o tempo do partido e sempre atopou o pase no momento preciso. Serapovic é un elemento clave nos sistemas de Moncho Fernández na posición de tres. Virutis está a ser a gran sorpresa do equipo santiagués e da Liga. O aspecto físico do lituano lembra a míticos xogadores da extinta Unión Soviética da década dos 70 e dos 80. Ante Guipúzcoa, 20 puntos, 7 rebotes, un par de tapóns para un 27 de valoración. A estas pezas engadíos o resto do plantel cando Moncho Fernández moveu ficha. Beliauskas, Alex Suárez ou Robertson tamén tiveron o seu protagonismo nun triunfo que sitúa o Obradoiro no máis alto da clasificación nun mes no que a entidade vende cumprir 50 anos.